disparando agua. De súpeto, unha gran nevarada sorprendeu a que correu a refuxiouse no campo. Ola, tartaruga, podo quedar aquí ata que pase a temporada? Claro, coello, estou preparando unha sopa. Adoro a sopa. Tomamos a que te doidas. Tartaruga picou máis de ollo sobre todos na aula, que xa foi. Dentro da cabana da bacteria, que tamén foi petar rápido. Pasa, pasa. Ola, tartaruga, fai un frío terrible, podo pasar? Claro, cervo, estou preparando unha sopa. Cervo. Viejo cervo. Tartaruga escorrelou os feitos vermellos e os rojos na aula. Deteuse a rapo se divisou o fume e a chumou. E echou-se a cama. Pasa, pasa. Ola, tartaruga, que calorillo vai na tua casa? Entre raposo, estou preparando unha sopa. O meu prato favorito, toma, botriz de bola. Tartaruga cortou o estrebolas e botou na aula. Un aroma delicioso espallouse polo bosque. Pouco a pouco, outros animais foron achegándose a casa. Nos traemos miel. Nos vimos con cogomelo. Xuntos ollaron como tartaruga estaba preparando na hora ben picadita. Agora que facer chup como unha araña. Mentre a sopa se ia a facer, os animais puxeron unha mancha. Fora se pega a nevarada, pero na cabana estaban todos xuntos. Tentaron calcular. Nun lugar escondido do bosque, unha pequena cabana tiña vida. Pola chimenea saíu
fora estaba xogando e se ría nevado. Dentro os animais botaron un papel pegada pouco. A mellor sopa do mundo! A medinos, queredes saber cando se consideren? Sí! Unha pesada da vida. Yo quería un shopping. Unha festa de historias. Historias meto un libro y a ver, a mí que puedo ser un mete la flauta, dibuja la partitura. Unha chispa de calor. Calor, en verano cojo agua caliente. Chisquiño de calor. Auga e vegetais. Vale. E para a súa preparación